O polvo regresou ás lonxas galegas, pero non coa forza agardada. Os profesionais non están a ver moito recurso nin cría. O máis destacado do inicio da campaña están a ser os prezos. Xullo arrancou coa apertura da campaña do polvo despois do seu peche habitual para garantir a recuperación da especie. Os profesionais galegos non puderon capturar o rei do cefalópodo en maio e xuño, e tras 2 meses de parón, o regreso non está a ser tan bo como se esperaba. Está sendo bastante mellor en principio, non? Pero, bueno, seguimos co mismo que nos están dicindo que os barcos que traballan máis contra a costa, máis para fora, que din que ven pouca cría e que ven pouco pulpo, non? De momento están alcanzando a maioría, casi todos os días, os topes establecidos, e, xa che digo, as perspectivas non, polo que nos din, non son moi boas. Aí na parte da costa, que é onde máis se vai a traballar casi durante todo o ano, é que se ve moi pouquiña cantidad e moi pouca cría en estes momentos. O tope está en 35 kg por barco e outros 35 por tripulante, cifra que se incrementará en agosto ata os 55 kg. Non se está a ver moito polvo, pero a parte positiva é que os prezos... De momento son bons, está sacando bons, estamos no precio máis caro en 14 euros, no máis barato un 9,50, 9,60. En principio, pois, pode baixar un euro, subir, baixar, pero, bueno, está sacando uns precios moi bons. Este regreso á captura do polvo non están a ser os esperados, polo que hai voces no sector que afirman que a veda non axudou á recuperación da especie. A xente uns falan dun xeito, outros pensanse de outro. Eu creo, estamos pensando que sería o mismo un mes máis ou menos sería o mismo. Un mes non se reproduce todas as especies, non moito menos, non? O que sí nos afectou moitísimo foi estes malos tempos que tivemos no inverno, en este desove do inverno, que por iso creemos que na costa non temos, que a mitad dos desoves porque non foron arriba, non? Con tanto mal tempo, arrebentou todo, mal tempo arrebentou todo. Sí que notamos que hai bastante máis pulpo, máis cría por dentro da ría, que son os sitios máis mansos, non está máis protegido. Agora, a vista está posta na evolución da campaña e da presenza do polvo nas rías galegas. Na Confería de Ribeira, da que o patrón maior está a ver preto de 57 embarcacións, pareceme que agora se meteron algunha máis, sobre 60 e algo de embarcacións, pero exacto non che podo dicir, porque sí que sei que cambiaron varios de arte. Tampouco está a haber moitas embarcacións que se estean a dedicar á nécora. Temos 4 ou 5 embarcacións que son as que se dedican, son embarcacións pequenas, e, bueno, a verdade que non hai moita cantidad tampouco, teñen uns precios moi bons, e esperemos que, bueno, de aquí para diante, que vai aparecendo algo máis, non? Van vindo os bons tempos e que se traballa máis a nécora. Dende o arranque da campaña, comercializáronse nas lonxas galegas 134 toneladas de polvo por 1,57 millóns de euros, mentres que de nécora foron a poxa 7 toneladas que xeraron 182.880 euros. O pasado 2025, a estas alturas, había máis cantidade vendida, poxáronse 244 toneladas de polvo por 2,8 millóns de euros e 8,9 toneladas de nécora que xeraron 216.413 euros, datos obtidos na plataforma tecnolóxica Pesca de Galicia dependente da Consellería do Mar.